A futbolista Vero Boquete, que actualmente milita no Utah Royals da primeira división feminina estadounidense, visitou esta mañá ao alumnado do CIP Torre da Illa. A visita da xogadora internacional estivo enfocada a concienciar os máis pequenos na igualdade no deporte. Visibilizar un pouquiño máis o papel da muller no fútbol e pareceunos moi interesante dende o punto de vista da igualdade que o alumnado tivera o coñecemento dese papel, non? Que cada vez está collendo máis auxe. Precisamente foron os propios alumnos os que escolleron a Vero Boquete como a súa heroína sen capa nun proxecto do centro. Entón, falando nas aulas de superheróis e superheroínas da nosa comunidade que non levan capa, pero que fan tamén cousas extraordinarias, xurdiu a súa figura. A visita acudiu todo o alumnado do CIP Torre da Illa. A xogadora explicou aos máis pequenos a súa experiencia profesional e os retos que tivo que superar para chegar a ser unha futbolista profesional. Eu sempre digo que eu crecín sin referentes femininos, é difícil querer ser algo que non sabes que é posible, non? Entón, pois, poder agora acercarme hasta aquí, que vexan que esa é unha posibilidade, e tamén que os rapaces vexan algo como algo normal, natural, e creo que educar en igualdade con exemplos máis reais, pois faino máis fácil. O alumnado mostrou a súa ilusión por coñecer a unha futbolista de élite. Moi ben, moi boa e parece moi ben. Cando tirou o balón a portería e lle entrou. Ademais ten que ir a Estados Unidos dentro duns días e ten que traballar moito. É moi boa xogadora, dá moitos toques, espero que teña unha boa vida e que xa moi feliz. Para Vero Boquete, a ilusión mostrada polos nenos e nenas é un paso máis de cara á igualdade no deporte. Sí, é un avance, sen dúbida. 10 anos atrás isto sería impensable, e para min pois poder estar aquí con todos os xóvenes e que te vexan, que te admiren, que te recoñezan o teu traballo, o teu esforzo e como digo, sobre todo, que eso os motive a eles a perseguir o que eles queiren, o que máis lles guste. A pesar destes avances, aínda queda moito para conseguir a igualdade do deporte feminino. A futbolista galega considera que educar en igualdade nas aulas, na casa e nos clubes é o camiño para mudar mentalidades.